O presidente de Deputación da Coruña visitou oxe as obras do campo Eleuterio Balayo en Muros. Formoso destacou o investimento de máis de 8 millóns de euros por parte da entidade o Concello de Muros nos últimos anos. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, visitou esta mañá acompañado da alcaldesa do Concello de Muros e nos Monteagudo as obras que se están a executar no campo de fútbol Eleuterio Balallo e nas infraestructuras hidráulicas de Avelleira, González Formoso e Monteagudo supervisaron os traballos de renovación do campo de fútbol Eleutério Balayo, cos que se ampliará o terreo de xogo e se renovará o seu céspede, mellorando de forma sustancial unha infraestructura moi empregada pola veciñanza. O proxecto enmárgase dentro do plan único está valorado en 235.000 euros, dos cuente provincial achega 170.000. Coñecer de primeira man as obras que financia a deputación a petición do, do Concello de Muros. Neste caso vimos a ver unha infraestructura hidráulica de renovación que está cometendo o Concello e por outra parte aquí estamos comprobando pues, a renovación do que o campo de herba artificial e, por lo que pasan pues, alrededor de 300 rapaces e rapazas eh, todos os días ao longo do ano no Cocal Bueno, pues a final como sempre a deputación está detrás de inmensa maioría de inversións de inmensa maioría dos concellos da provincia e bueno, simplemente pues, comprobar como é a nosa obriga, pois pues, que o que se fai merece a pena e, e ver, digamos que de preto a execución das obras, non? A renovación do campo municipal do Eloitario Balayo era unha demanda veciñal desde fai moito tempo, como así o sinalou a alcaldesa de Muros. Este era un campo de fútbol que ten un uso moi intensivo, non solamente ten ese uso que falaba o presidente de 300 rapaces diarios, senón que hai fins de semana que aquí se concentran hasta 600 rapaces, porque xogan varios clubes, temos unha escola de fútbol infantil que ten pues, 400 nenos e que veñen a practicar deporte aquí con moita asiduidade. Ahora mismo xa era un tema casi de, de seguridade, porque o mal estado do, do céspede pois facía que houbera incluso lesións, pois porque se resbala, porque, bueno, estaba peligroso xa, e a verdade é que é unha obra moi, moi demandada por todos os usuarios e clubes de deportes do Concello, e pola sociedade en xeral, porque sabedes que o fútbol ten moito tirón e aquí ven moito público normalmente tamén a velo, e, e bueno, pois foi posible aprobar o proxecto gracias que nos lo facilitou bueno, a, a Federación Galega de Fútbol, foi a que nos facilitou o proxecto, que supuxo un aforro importante tamén na obra, A deputación tamén axuda na parroquia da Velleira, onde se está executando a primeira fase das obras de mellora da rede de saneamento do lugar. O proxecto está valorado en 236.000 euros con cargo ao plan único. Eu creo que o plan único da deputación, pois que logra concentrar unha inversión eh, prácticamente inigualable en todas as deputacións de, de España, con un plan que pasou de 24 millóns e medio de euros a este ano que chegará aos 100, .000 donde además le damos eh, libertad de los concellos para que puedan decidir a qué obras o consideran eh, necesario adicacar por tanto creo que un plan que va consolidándose que va buscando seu sitio na, na propia sociedade local coruñesa e, por tanto, bueno, pues, as miles de obras que financiamos ao longo do ano acreditan que un plan ben pensado, que un plan ademais de provincia, de todos os grupos políticos da corporación, e creo que ten todos os parabéns dos alcaldes e alcaldesas da provincia. Inés Monteagudo agradeceu este tipo de investimentos e aproveitou para solicitar a licitación dun parque infantil nos destinamos prácticamente todo, todos os fondos que nos veñen no plan único a obras, eh, ademais puxémonos o día, levábamos moitísimo retraso no Concello, no ano 19 cando entramos, estaba despós de 2017, ainda sin siquera empezar a licitación, Por lo tanto, ahora creo que vas a ver moitas carteles de Diputación ao longo do, do camiño, porque temos moitísimas obras en, en marcha. Sempre é de agradecer a, a colaboración que, que nos presta a Diputación, que ademais a Valentín particularmente, pois, eh, xa é a segunda vez que nos visita e tamén y agradecemos a deferencia que ten con noso Concello. Queremos aproveitar, por suposto, para, para poder bueno, eh, pedir alguna cousa máis, algún asunto que temos pendente na Diputación, que é o Parque Infantil, Eh, que temos aí esperando a ver se si, si, sale pa diante, máis os lavadeiros do, do Chalón. E, bueno, tamén queremos agradecer esta última modificación que se fixo das bases do Plan de Obras. Na visita ao municipio, o presidente provincial tamén fixo entrega dunha furgoneta ao Club de Remo Muros, unha aportación que forma parte da liña de subvencións que a Deputación dedica a clubs de Remo e Piraguismo para financiar a adquisición de vehículos e a que destinou neste 2022 unha chega de 200.000 euros.